O Partido Popular, pois, baseou a súa política educativa nun ataque permanente ao ensino público, nun ataque ao profesorado e nun ataque ao noso idioma. Nese sentido, pois, bueno, empeza todo un ataque permanente ao noso idioma que se concreta, primeiro, nas bases do que sería o futuro decreto do plurilingüismo e tamén baseado nunha demagoxia e nunha falsa participación que supostamente eran as familias as que iban fixar en que idioma se iba a habitualizar o ensino na Galiza. Non? Bueno, dicía que fomos capaces de articular pois unha grandes mobilizacións, accións importantes que encheron máis dunha vez as ruas de Compostela e que en todo caso pois quedou refletido na grande manifestación co propio día 26 de xaneiro na folga xeral, que foi das folgas xerais máis de maior seguimento que se levan levado no ensino e que, bueno, e que perduran e que continúan ainda hoxe. Hai que, dice outro, repasar realmente todo o que desfixo do Partido Popular, que demoleu en 3 ou 4 anos, non? Que realmente é insólito. Non? No ámbito do ensino, pois, bueno, sin ir máis alá, un acordo retributivo que tiñamos do profesorado, pois, que era fora asinado de maneira unitaria, pois o que fixo foi liquidalo. Non? Un acordo que tiñamos de mellora dos cadros de persoal en infantil e primaria, que supuxo unha reducción horaria e a creación de máis mil de postos de traballo, foi tamén liquidado. Non? A gratuidade de libros de texto, tamén foi liquidado polo Partido Popular, non? O programa de preescolar na casa tamén foi liquidado polo Partido Popular, non? A privatización de Gal Escolas tamén, neste caso non foi liquidado, neste caso evidentemente foi promovido polo Partido Popular, non? E se isto lle engadimos a política de reducción do que son os postos de traballo, se isto lle engadimos fundamentalmente ao decrecemento nas unidades no ensino público, hai que pensar que nestes anos nin máis ni menos que 352 unidades se suprimiron no ensino público de Galiza, non? O curso pasado, por exemplo, hai 152 unidades que agrupan alumnado de distintas idades, non? Ou que se suprimiron 47 centros maioritariamente unitarias durante estes 4 anos e que, sin embargo, isto contrasta coa creación de 27 unidades nos centros privados concertados, non? Ou que, mesmamente, se sigue subvencionando ao 100%, é dicir, co erario público, os centros que se creen alumnado por razón de xéneros. E estamos ante unha lei que é un pacto, un acordo ou unha imposición do que é da patronal do ensino privado concertado, fundamentalmente moi vinculado a Igrexa, e, bueno, e tamén pois, o que é os propios poderes da Troika, podemos decir, xa que a CDE ten moito que ver no deseño do que son os programas educativos da Unión Europea, en este caso, pois, vai na dirección o programa que pretende o Partido Popular a través da LONCE. Vamos, a LONCE o que recolle até de agora, e a LOE e as anteriores normas, pois garantían prazas públicas suficientes. Agora desaparece de prazas públicas suficientes e queda prazas suficientes. Estamos a falar de un ensino obrigatorio, non? Até de agora, pois evidentemente a planificación estaba clara que lle correspondía á propia administración educativa. Agora, esa planificación, esa ordenación do sistema educativo, ten que se facer función da demanda social. Se a demanda social nunha cidade, que se hai 5 cidades galegas que teñen máis ensino privado concertado que a pública, continua a ser de ensino privado concertado, e concretamente nun centro, aínda que haxa centros arredor públicos que teñan prazas suficientes, se a demanda social, a administración pode, verás obrigada a crear ou ampliar ese centro ou a crear un centro novo, se o solicita, a patronal dese dado. Entón, iso é unha retroceso imenso, non? Imenso. Pero temos que dicir que tamén a propia LONCE recupera as reválidas do franquismo. Estamos a unha lei que hai moitos aspectos que é máis regresiva ao que foi a lei xeral de educación de 1970. A función das reválidas son dúas fundamentalmente, non? Unha, primeiro, cribar a posibilidade de acceder aos ensinos posobligatorios e universitarios, facer os posibles solo para as clases de certo poder adquisitivo, polo tanto, desbotar a igualdade de oportunidades e abrir un camiño indirecto, sin titulación, que é a formación profesional básica, para fundamentalmente os sectores populares e as clases máis desfavorecidas. Por certo, reválidas que serán con profesorado externo, criterios de avaliación,
probas, o tipo de probas, etcétera, etcétera, todo centralizado a nivel de Estado, que é outro dos objetivos que persiguen, uniformizar, e que mesmamente non vai ter cabida, nin siquiera os nosos contidos, nin siquiera a nosa lingua. O sistema educativo é un proceso, a educación é un proceso, como tal proceso, íntero, é dicir, dunha formación completa, hai que considerar distintos factores. E mesmamente eres coñecedor das situacións mesmamente familiares, dos contextos, etcétera, etcétera, que tens que considerar de alguna maneira. Eso borras. Por tanto, está pensado por crear un ensino clasista, seleccionar o alumnado, pero ese alumnado vai estar seleccionado en grande parte por a súa extracción socioeconómica. Non? A universidade, evidentemente, forma parte tamén do que son os servicios públicos, e para máis podemos decir que o propio sistema, este sistema neoliberal tamén aplicado por o Partido Popular, pois o que pretende é que aí cheguen os menos posibles. En todo caso, pois, poñer todas as trampas posibles ou trabas posibles para que sexa a selección económica a que faga imposible acceder á universidade. Non? Entón, de aí se entende a reducción que haxa nos orzamentos, aí se entende que cada vez se apoie ese... Bueno, se promova a investigación e, bueno, en todo caso, pois, o sistema educativo querese facer tan selectivo, tan segregador, que nivel a nivel vai habendo unha criba, vai habendo unha selección. Estamos a falar, que non dixamos antes, pero que en primaria inicialmente iban tamén ter revalida, agora non hai, pero hai unha prova, unha validación externa xeral, no cal tamén vai ser xa un elemento fundamental para que o alumno sepa de antemán para onde ten que ir, porque máis vai ser coñecida, e aparte habrá tipos de centros diferentes no sistema non universitario, segundo os resultados que teñen os propios alumnados, habrá un ranking. En conclusión, pois eso, estamos unha actuación dunha consellería que realmente está asentada nunha actuación totalmente dictatorial, baixo ningún concepto é capaz de negociar nada, e o único que sabe elevar a cabo unha política de recortes permanentes e de ataques tamén ao propio profesorado para poñernos en tela de xuicio no seu traballo, a nosa profesión e, ao mesmo tempo, servicios públicos ante a sociedade galega. Nos non vimos estar dispostos a baixar a cabeza e nos teremos na loita permanente, no combate, acumularemos as forzas suficientes porque non estamos dispostos a aquilo que nos levou tanto tempo conseguir, aquelas cuestións positivas que fomos pouco a pouco logrando no ámbito dun sino, pois, perdelas sin que, evidentemente, lle teña un costo ao Partido Popular, e temos que, polo tanto, recuperarlas máis cedo que a tarde. Non?